Na Liga ACB, espectáculo dos grandes Nosar, 36 triplas, récord histórico en un partido da ACB. Gañoulle o Real Madrid, Obradoiro, pero Obradoiro vendeu moi cara a súa derrota, terceira consecutiva, aínda que se mantén entre os 8 primeiros da táboa. O Obradoiro encaixou ante o Real Madrid a terceira derrota consecutiva, a primeira na casa, Nosar. O líder comezou con 3 triplas consecutivas, pero os santiagueses engancharon un parcial de 12-5 para rematar o primeiro cuarto 3 arriba. Destacou Ben Simons con 9 puntos neste período. Pablo Laso recoñeceu que lle sorprendeu a súa actuación. Rematou con 21 puntos e 7 de 10 en triplas. De feito, no partido bateu a marca da Liga ACB, 36 tiros de 3. 17 pro Obradoiro e 19 pro Real Madrid. Ambos os dous con máis do 50% de acerto. O partido rachouse no segundo cuarto. Os de Pablo Laso saíron co pulso quente, 8 triplas, 5 delas de Jaycee Carroll. Ademais, fixeron unha defensa moi abafante para marchar o descanso gañando de 15. O terceiro período caracterizouse polo intercambio case constante de canastras. Iso beneficiou o Obradoiro, que comezou o derradeiro cuarto nova baixo. Chegou a poñerse a 4, a 4 minutos pro final. Pero o Obradoiro precipitouse nos tiros xusto o contrario co Madrid, que acadou un 0-10 de parcial en minuto e medio para rematar gañando 93-102. Baloncesto 7 meses despois, Obradoiro volveu caer no Sar. Foi ante o Real Madrid e foi unha derrota honrosa, porque este Obradoiro nunca lle perdeu a cara ao partido. Un partido que xa forma parte da historia polas 36 triplas que se anotaron. Nunca se vira nada igual nun partido da Liga ACB. O Obradoiro anotou 17, o Madrid 19. A pesar da derrota, Obradoiro segue entre os 8 primeiros. A festa no Sar non foi completa como o ano pasado. O Real Madrid non se deixou sorprender. Entrou no partido con 3 triplas seguidas e a dirección brillante de Campazo. O lanzamento exterior do líder castigou o Obradoiro no segundo cuarto, con outras 8 triplas, 5 de Carroll, e foi o descanso 15 arriba. Ainda así, Obradoiro conseguiu repoñerse. Llegamos hasta 4 puntos, tenemos un triple que nos podría haber puesto a 1, pero lo cierto es que ellos metieron las fáciles y las difíciles. Ben Simons e Ben Fius tiveron un acerto extraordinario. Simons meteu 7 triplas de 10 intentos, 21 puntos. Ben Fius 6 de 9. As réplicas do Real Madrid completaron un festival ofensivo que ata lle gustou os máis disciplinados. No sé si festival tú lo usas en el concepto negativo. Yo creo que festival es concepto positivo. Yo creo que ha habido un festival de triples. Probablemente para el espectador increíble. El Obradoiro está luchando por entrar en la Copa. No había perdido en casa y todo esto no es de casualidad. Entonces, muy contento por la victoria. A primeira derrota no Sar foi contra o líder. O Obradoiro perde o seu terceiro partido seguido, pero segue en praza de Copa. Oitavo, cunha vitoria máis co Unicaja e 5 partidos por diante.